funcionario, senado millonario, todo funcionario, senado millonario. Estamos aquí para manifestar a nosa repulsa as medidas de recorte na Administración Pública que adoptou a Xunta de Galiza, medidas de recorte que van a afectar a todos os servizos públicos e que van a afectar tamén a cidadanía, porque os servizos públicos que nos recibe é a cidadanía. Traballamos para elas e para eles e son os que van a sufrilos. Gracias por asistir a este acto reivindicativo contra as medidas do emprego público da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, quixera decir que viñamos comentando que dito máis eu que hai 31 anos que neste país polícromo hubo un golpe de Estado, un duro, e é curioso que 31 anos despois un non sabe se pasaron tanto tempo ou se pasou moi pouco tempo. Desde logo, o 23 de febreiro, 31 anos despois, hai que seguir reivindicando cousas e cada vez máis. Estamos moi contentos da participación na movilización, pensamos que hai moita xente moi enfadada porque consideramos que é insusto que se está a facer, pensamos que se quere cargar o custe da crise, en este caso sobre os funcionarios, o personal estatutario e o personal laboral que traballamos para a Administración Pública, pensamos que se adopta esta medida porque é a parte máis débil, non se atreven a tomar outras medidas que irían sobre os máis poderosos e unha vez máis recaen sobre os traballadores do público. Que non somos privilexiados, os traballadores do público non temos privilexios. Temos dereitos que conseguimos na loita sindical, como todo o conxunto dos traballadores, e que agora se queren recortar. Pero insisto, este recorte non é un recorte só para os traballadores. Non nos están quitando privilexios, o que nos están quitando é a nosa capacidade de o servicio público, de prestar o servicio público que a cidadanía necesita.